contar unha historia que me contou o meu avó do barco Góndez I, construído en Asturias, e un señor de Burela o comprou. É un barco de arrastre que pescan con redes e pescaban xurelos, rapantes, lirios e a veces marisco. Estaban navegando polas costas de A Coruña e veu un temporal e tuviron que ir ao porto da Coruña. Foron ao porto da Coruña e se chocaron contra as rocas. Morreron 4 mariñeiros de Burela, que é o pobo donde viven meus avós. Un pai que morreu en ese barco foi un pai dun amigo do meu papá. Allí estaban moi tristes los de Burela. E agora vos vou a contar miña investigación. Afundeuse o día 9 de abril de 1991, na Pedra do Boi, frente á Torre de Hércules, na Coruña. Iban 10 mariñeiros, tripulantes, 3 mortos, 4 desaparecidos que máis tarde se deron por falecidos e 3 foron rescatados. Mandaron unha mensaxe de SOS dicindo que tiñan un fallo e non podían manexar o barco e iban a chocar contra unhas rocas e lanzaron bengalas que as veron os fareiros. No rescate participaron embarcacións da Cruz Vermella, da Garda Civil, helicópteros, un remolcador e 20 anos atrás se hundeu ali tamén un barco chamado As Islas.